O subdelegado do Goberno na Coruña, Julia Balde, comprobou esta mañá xunto ao alcalde Julián Bustelo, o patrón maior Miguel Ángel Iglesias e o xefe da demarcación de costas en Galicia, Carlos Gil, a marcha das obras de recuperación ambiental que se están a realizar no porto de Taragoña, que teñen como a principal finalidade a recuperación da morfoloxía natural da costa nesa zona, mediante a retirada do espigón ali existente. O proxecto, que conta cun investimento de máis de 534.000 euros, financiados polo Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico e a Unión Europea, permitirá recuperar a dinámica natural da costa e mellorar a calidade ambiental dun espazo de gran valor ecolóxico e paisaxístico. Rexenerar esta zona da costa e garantir as mellores condicións ambientales para, entre outras cousas, que o sector de marisqueo teña as mellores condicións dentro da ría. Esta obra está marcada dentro do Plan de Resiliencia dos fondos europeos, está dotada con máis de 500.000 euros e forma parte dun plan de regeneración das costas da provincia da Coruña, que ten unha dotación total de 10.700.000 euros. Por lo tanto, isto é un indicador do empeño do Ministerio para facer unha regeneración, unha recuperación das zonas afectadas da costa e, sobre todo, de preparar as nosas costas cara á situación que ahora temos debido ao cambio climático. O alcalde Julián Bustelo destacou a importancia desta actuación, que responde a unha bella demanda tanto do Concello como da propia Confraría de Pescadores. Agradecerlle ao subdelegado que hoxe nos visite para de primeira man comprobar este inicio dunhas obras que se van a alargar nas próximas semanas para efectivamente retirar parte deste espigón, unha bella demanda do Concello de Rianxo, mas tamén unha bella demanda da Confraría de Pescadores. Este e outros espigóns semellantes entendemos que dificultan ese necesario movemento de augas que seguro que beneficia a produción marisqueira aquí na nosa zona. Os últimos anos están sendo malos, este último ano de maneira particular para o marisqueo galego, para o marisqueo da nosa ría e do noso Concello. Entendemos que este tipo de actuacións non vai solventar o problema por si mesmas, van contribuir a que pouco a pouco se vayan dando eses pasos necesarios para ter unhas rías máis resilientes ao cambio climático e máis capaces de soportar todo o canto está por vir. O prazo de execución das obras é de 2 meses, polo que con toda seguridade estarán rematadas este verán.